Na xuntanza, o alcalde manifestou a súa disposición a estudar novas propostas sempre cando cumpran coa necesidade básica de dar unha alternativa de saída e entrada ao núcleo de poboación. Estamos abertos a estudiar todas as alternativas que cumpla con esta premisa principal. Si nós vámoslo a estudiar con todo o detenimiento, vamos a estudiar se o propio Plan Xeral do Concello dá outra alternativa, que, por certo, o Plan Xeral do Concello pois tiña unha solución moi similar á que se adotou, non? Eu é a única premisa que poño, non, como alcalde, que se perjudique o menos posible aos intereses particulares, pero o interés público é que a infraestructura que ao final se pudera decidir veña a servir ás necesidades de Ribeira, non? Manuel Ruiz informou que preocupan especialmente dous puntos, en Cubeliños e en Cruxeiras, para os que se está a buscar unha solución menos prexudicial. Nós si estamos preocupados con dous puntos nos que vamos a alegar o que se estudie a mellora deses dous puntos, non? Un ben na zona de Cubeliños e o outro ben na zona de Cruxeiras, non? Si creemos que hai solucións técnicas que poden ser máis acaídas a ese caso, pero eu volvo a repetir, é dicir, si ao final unha circunvalación de Ribeira o que se propón é que vaya por Corrubedo, ninguén a vai a coller. Estou exagerando eso para decir que o que temos é que dentro das alternativas, e así eu quería transmitir a todas as persoas preocupadas, pois ao final ten que ser unha solución que veña a servir ao conxunto da ciudadanía, non? Tampouco descartan estudar un trazado alternativo elaborado por un enxeñeiro rianxeiro hai algúns anos como proxecto de fin de grao, tal e como demandan os afectados. Sen embargo, ata o momento descoñécese se sería viable a súa execución técnica.